creo que estamos no mellor momento para tamén, a partir da consolidación destas estruturas, dar un gran salto adiante e que a maxia, como queremos todos, pois a maxia galega, a maxia de Galiza, pois estea nun nivel punteiro a nivel mundial. O noso segredo parte da nosa unión e das persoas que saben escoitar a mensaxe. Galiza acabará sorprendendo cos seus magos e acabará sorprendendo coa súa capacidade creativa no mundo da cultura e nese ámbito de Europa no que estamos integrados. Debe ser algo da bruxería, das bruxas do tempo aqueles en que se decían que había bruxas en Galicia. É un pouco de todo, é o espírito galego. Eu non sei, será como de vello había aquelo das meigas, de que haber ailas. Bueno, temos un mundo en Galicia moi máxico, con todas as lendas que nos acompañan. Ao principio recoñezo que intentei pillar algúns trucos, pero despois xa é un momento en que te envolve todo e que xa te deixas levar realmente. Intento ver cal é o truco, pero nunca o consigo. Inda que a xente pense que se ven os trucos, pois como podes ver non se ve absolutamente nada, nin de atrás nin de adiante. É dicir, ves a maxia igual que se ve desde a platea. Ladies and gentlemen, damas e cabaleiros, señoras e señores. Que nervios. Es un momento complicado, a punto de salir, a punto de triunfar. El micro que petardea el mío, vamos a cambiarlo, a ver si podemos. Teño que sair xa, o sea que os deixo. Moita maxia. Seres privilexiados, entre outras razóns, porque imos a sair a facer o que nos gusta. Se eu fose maga faría rir a xente. Partiría unha persoa en dous. Faríame desaparecer a mí mesma. Moitos máis espectáculos deste tipo, por exemplo. Poder tocar unha estrela. Pois eu son Monse e creo na maxia. Pois son Ana e creo na maxia. Eu son Ignacio e creo na maxia. Eu son Antón e creo na maxia.